penso que as claves é que Nena e o Mar é unha obra coral. Ten dous eixes, o principal, no que é unha nena pequena, embarca no seu bote, na busca do seu pai, que está preso na Illa das Sereas. E polo outro lado, temos en xusto equilibrio, co primeiro, a historia de cada un dos habitantes da vila de Porto Balea. Fundamentalmente, eu, como escritora case novel, voto de menos maior visibilidade. A visibilidade faría que a competencia fose máis xusta para todos e que tamén o lector tivese realmente o poder de elexir. Eu penso que unha maior implicación da administración pública é fundamental dos medios de comunicación, de ambos os dous.